O Concello de Ribeira en colaboración coa asociación Cibervoluntarios presenta un curso para mulleres para coñecer as ferramentas básicas para acceder a un posto de traballo en internet. O Concelleiro de Novas Tecnologías de Ribeira, Francisco Suárez, foi o encargado de presentar o curso que será impartido na aula CEMIT de Ribeira. Este curso que se presenta ten como finalidade romper ca brecha de xénero, busca formación para mulleres en ferramentas de emprego básico, en ferramentas digitais e en ferramentas digitais para o emprendemento. O curso dividirase entre sábados en horario de 12 a 1 e media da mañá e o primeiro será o 2 de marzo. O curso vai se dividir en tres sesións que se van a celebrar o día 2 de marzo a primeira delas no que se van a facer ferramentas básicas para o emprego que é a realización de currículum se conseguir todo tipo de, de ferramentas necesarias para poder optar a postos de traballo unha a segunda sesión o daza 6 de marzo. En segundo lugar, terá lugar a, a parte de ferramentas digitais para a búsqueda de emprego neste bloque o que vamos é a tratar de conseguir que as mulleres que acudan a este curso eh, consigan as capacitacións necesarias para poder empregar plataformas digitais como LinkedIn ou eh, Infojobs ou outro tipo de eh, plataformas nas que se ofertan eh, de distintos postos de traballo para que elas podan eh, facer fronte a este tipo de, de ofertas. E a derradeira o 6 de abril. O último é o de ferramentas digitais para o emprendemento, no que vamos a intentar que todas as mulleres que acudan eh, podan ter a capacidade para xestionar o seu propio proxecto eh, a través de ferramentas como poderia ser Google Drive ou outro tipo de, de ferramentas informáticas que lles axuden a levar a cabo este tipo de proxectos. As inscripcións podránse facer a través do número telefónico 981 87 60 43 ou a través do correo electrónico cemit.ribeira@xunta.gal